En determinados momentos imponse no mundo empresarial facer un cambio radical do seu modelo de negocio. Nos últimos anos estamos encontrando unha problemática en moitas empresas. Despois de anos de traballo, experiencia e esforzo, sofren unha caída no rendimento do seu modelo de negocio. É como unha especie de enfermedade progresiva en que o paciente perde cada vez máis capacidades. O noso servicio, dentro do programa Reacciona, nace co reto de romper este círculo vicioso e de traballar xunto cos empresarios para transformar radicalmente o seu modelo de negocio. Asesorámolos para que os seus produtos e servicios se revaloricen. Isto facémolo a través de 4 procesos entrelazados. Primeiro, analizaremos o seu modelo de negocio actual para detectar os puntos onde é posible unha mellora. Esta información cruzámola con outra proveniente dun análisis de tendencias destinado á identificación de oportunidades. De aí sacamos o que denominamos retos estratégicos, unha folla de ruta destinada a guiar a transformación da empresa. En 5 meses faremos unha reforma absoluta dos patróns antigos e obsoletos e crearemos o que debe ser o modelo de negocio futuro. O programa Reacciona é unha iniciativa do IGAPE financiada cos fondos FEDER e adicada á prestación de servizos para a mellora da competitividade empresarial. Mediante este programa, as empresas poden acometer proxectos de mellora modulares e con impacto directo nos seus resultados. O programa consta de 2 fases, unha primeira de diagnóstico gratuita para o empresario e unha segunda de servizos avanzados enfocados á profesionalización ou ao desenvolvemento estratégico. En moitos destes servizos, contase coa colaboración de bolseiros tutelados por algunhas das máis prestixiosas consultoras nacionais e internacionais. Podes solicitar a túa inclusión no programa Reacciona a través da nosa páxina web www.igape.es/reacciona ou chamando o teléfono 902 300 903.